responsabilidades políticas en relación coa xestación, as responsabilidades políticas de decisións políticas asumidas, adoptadas ao longo da xestión e a onde foron parar os cartos públicos, que aínda non nos deron ninguna explicación, señora García Pacín, e desde logo, estando o señor Romai Becaría de por medio, poderíamos pensar moitas cousas acerca ou haber moitas hipótesis acerca de onde poden estar eses cartos. Mire, manipulación política, señora García Pacín, voulle ler un texto moi interesante. O proxecto Alimentos Lácteos impulsado e amparado pola Xunta de Galicia para solventar un problema político, social e económico e para elo conta unha gran fábrica, un gran produto e un bon número de cooperativas. Daí que o protagonismo da Administración Pública Galega en alimentos lácteos fose moi destacado e que, como é lóxico, a súa intervención a todos os niveis teña sido esencial tanto para a orixe do proxecto como para o seu desenvolvemento e posterior desenlace, influindo decisivamente, por non dicir de maneira definitiva, nas decisións adoptadas na súa xestión e administración, na medida en que os intereses en xogo excedían, como dicíamos ao principio, os meramente mercantis da sociedade. O apoio da Xunta de Galicia deu o espaldarazo final para que o proxecto Alimentos Lácteos fructificase, baixo o seu beneplácito e co compromiso da Administración de respaldo financiero constitúese Alimentos Lácteos, nova sociedade de base cooperativa. Isto, señoras e señores deputados, non foi escrito polo Bloque Nacionalista Galego, foi escrito, asinado e presentado no xulgado polo señor Eugenio Montero, tenente alcalde de Touro e presidente de Alimentos Lácteos, e o señor Arcadio López, exalcalde da Pastoriza, tamén do Partido Popular, e vicepresidente de Alimentos Lácteos. Non está aquí o señor Núñez Feijóo para darnos unha explicación de se o seu flexicódigo ético de quen pode e quen non pode ocupar cargos públicos lle permite votar en contra dunha iniciativa que o único que pretende é que se depuren as responsabilidades políticas e que se as hai salgan dos cargos públicos tanto da Xunta como do Estado, no caso do señor Juárez, como do Concello de Touro ou das Pastoriza, no caso destes señores, personas que cometeron un quebranto tan grande para o sector lácteo, pero tamén para o erario público. Non sei, señoras e señores do Partido Popular, como está hoxe o seu flexicódigo ético.